Hoxe, amigos, estamos no Museo da Historia de Valga, sí, onde naceu Abela Otero. E ata aquí viñemos porque vai presentar a súa obra Miguel Ángel Martínez Coello. Estamos co Concelleiro de Cultura. Bueno, Pedro Calvo, que significa Abela Otero para Valga? Bueno, pois Abela Otero para Valga ven sendo o personaxe máis internacional que, por desgracia, non puido levar o nome de Valga por aí adiante. Por eso que se foi coñecendo co tempo que Abela Otero fora nacida aquí. Por ese problema que tivo cando era unha rapaza de 11 anos, que sufreu esa violación tan tremenda, pois ela evidentemente sentía vergoña de pertencer a unha sociedade, sobre todo a sociedade galega, pero a sociedade valguesa, non? Que foi onde lle pasou este percance, onde tiña a súa familia. Entonces, de aí que non se coñecese ata ben entrados o, bueno, que ela xa artista, que era nacida de Valga. Incluso ela sempre mentía, non? Que dicía que era andaluza, que era do sur de España, en varias ocasións, pero sere a nosa estrela máis internacional que temos aquí en Valga. Bueno, detrás de ti estamos vendo os traxes fermosísimos que tedes desta muller. Queresme decir algo sobre algún deles, Pedro? Pois sí, porque é curioso, mira, o primeiro que víramos, aquel traxe dali é idéntico ao que ten na foto, non? Un traxe que foi bastante coñecido, un traxe de gala, un traxe elegante, no que hai varias postais e varias fotos nos que ela está lucindo este vestido, sobre todo esta que temos nós aquí neste tamaño. Espectacular. Este de aquí, por exemplo, é un traxe máis de actuación, xa era un traxe onde ela utilizaba xa para as súas actuacións, xa está máis, bueno, está un traxe moito máis traballado, moito máis de espectáculo, incluso, bueno, parece así o que che dicía que ela sempre dicía que era do sur de España, non? Utiliza moitos rasgos dos traxes dos toreros, por exemplo, podese ver moito nalgúnas postais que temos por aquí. Despois, bueno, aquí é outra postal máis emblemática e coñecida, no que tamén destaca moito polas súas vestimentas, non? As súas vestimentas, as súas poses, pero sobre todo destacou por ser unha muller libre, unha muller que podemos dicir que foi unha muller feminista pioneira, non? Porque ela viveu a súa vida como quixo e sin que ninguén pasase por riba dela. E así foi que canta xente se matou por estar namorado dela. Sin embargo, o que causa máis atención é este traxe, no que é nas fotos na que sae con este traxe, vese máis unha figura de Abela Otero desconocida, non? Unha figura de Abela Otero da casa, máis seria, máis formal, máis recatada, máis pois da época. Entonces, desconcerta moito as visitas que veñen e a xente que ven porque din, como pode ser, non? Que sempre sai con eses vestidos, sempre sai todo despampanante, pero, sin embargo, sí que hai unha parte na que ela se ve máis da casa, máis de... Bueno, sí, máis muller tradicional, por decirlo así, o mellor. Tradicional, pero que sí, unha vestimenta totalmente diferente a que utiliza para as súas galas ou para os seus eventos. Entonces, nada, como dicía Abela Otero, é a nosa figura máis internacional, pero nós sempre dicimos o mesmo, non? Feminista pioneira, é unha muller libre, é unha muller que fixo o que quixo e cando quixo. Fantástico. Bueno, a Miguel Ángel Martínez Coello tamén lle dedicaremos unhas palabras, non, Pedro? Nada, Miguel Ángel simplemente felicitalo polo traballo que fixo con este libro recopilatorio de todas esas imaxes que ele ten na súa colección particular e, sobre todo, felicitalo polo traballo persoal del, non só por esa recopilación nin por esa creación dese libro, sino por todos os debuxos que son de autoría propia, que como artista, pintor, debuxante, bueno, todos os adxetivos que pode ter Miguel Ángel, pois que fixo en honor á figura desta maravillosa artista. O primeiro día que coñecía a Miguel Ángel, cando chegou ao Concello, a palabra que dixo, son un namorado de Abela Otero. Abela Otero namorou a Reises, namorou a toda Europa, e namorou tamén a Miguel Ángel Martínez Coello, polo tanto, agradecemento de ser partícipe un poquinho máis da historia de Valga e da historia desta artista. Pois moitísimas grazas, Pedro, por estas túas palabras tan fermosas. Moitas grazas. Grazas a vos.